visto. A enfermidade de Elvira. Mira! Monta un pouco menos de barullo, ya que estou con pleno 15. Podías probar a pasarte a aspiradora, a ver se che fai menos ruidos, Eu non sei conducir ese chisme, que hai que te lo vedous, eu non teño ese carnet. Claro, só que pasar a aspiradora ni sabes cambiar a bombona de fora, que xa mañán tiven que sair da ducha casi me conxelo. Que tan exageradas. Tan ignorantes. Mira, o frío da mañá é buísimo pos osos, eso sabe todo o mundo. Si pos osos sí, pero creo que collen un catarro de moito nabo. Osasuna, Barcelona, este é un douto da vida. Que? Vame dicir que non. Vai ganar Osasuna, o calor que país vivimos, cala a boca. Mira, sabes que che digo, Moncho? Que me vou deitar. É que a partir deste momento, collo a baixa. Que lle pasa, mamá? Que se vai deitar. E ti cala a boca, por favor, que me estou concentrando. Ponferradina al Colcón. Pero... aí non justo a fútbol. Pensei que o dicía en broma, pero non. Pasei toda a tarde na de Puscas e ao volver ela aínda seguía na cama. Non sei, terá un trancazo dos gordos, miña pobre. Sí, non, un catarriño de nada, muller. Pero dixen a Moncho que estaba morrendo e collín a baixa. Sí, como os funcionarios antes da crisis. Que espabilen e que aprendan a vivir sen min. Sí, sí, claro. Que se dean conta do duro que é levar unha casa. Toma! Toma, o marciano do inferno! Vas ir quente para o teu planeta! Veña, mamá, dalle forte, veña, que hai que defender a nosa civilización. Veña, Ai, alguén del octavo misionero, mandando todo polo saco. Así é todo, antes a min estes chismes non me gustaban, sabes por qué? Era tua nai, home, era tua nai que non me deixaba tempo para xogar e collerlle o tranganillo. Xa que falas de mamá, non crees que deberíamos de ir ver como está? Jamás, nunca. Ela o que necesita agora é descanso e repouso, oiches? Así que tranquilo. Mira, ti colles e chamas e pides outra pizza, vale? Vale, e unha 4 queixos. Ou 7, ou os que haxa. Veña, pide aí. Pois sí, amigos, polo visto Elvira aínda vai estar 3 ou 4 diñas convaleciente. Bueno, vaya por Dios, tamén é boa desgracia. Bueno, home, segundo se mire, non? Ten a súa parte boa. Por favor, esa muller enferma, Moncho. Un día ves ti a parte boa. Pois mira, vouche dicir. Desde que Elvira está encamada ali, no... desa casa respírase un aire masculino de carallo, Sí, mira, andamos en calzóns. Xogamos aos videoxogos todo o día, incluso na hora do culebrón, que eso é sagrado. Comemos pizza todo o día, e as latas de cervexa ali caen, ali quedan. O que se chama espíritus libres. Carallo, pois soa ben iso, E o tute? Podes ir xogar o tute? Claro que sí, por favor, Lino. Estaba pensando en organizar unha tima para esta noite, pero non sei se habrá con quen xogar. Apúntome. Conta comigo, Moncho. Arrastro, veña. Lévalas todas. Todas para papá. Aí vai. Que che parece? Vete. Moncho, moita razón tiñes, moito gano tute xogando así en calzóns, Claro, é que o tute non deixa de ser un deporte. E o deporte chama moito pola roupa corta. Aquí tedes a comida china. Home. Guai, toda cos nomes rarísimos. Ven para aquí que ya vou subir a tua nai, vale? Mira, teñas cartas contadas, non máis mires, Por vale? favor. Lle pagas caso, Rosa Aurelia Parva, que es el lambón único que quere paparte. Miña pobre. Alá. Aquí tes, cariño. É que me traes aquí? Este é unha maravilla, Que tal, mozo? É do resfriado, Monchiño, que non dou respirado. Que é isto? Este é polo o chos suey con brotes de solla de tiburón, ou algo así. Isto fixéstelo vos? Pues claro, parece mentira, que desconfianza. O chaval está todo o día en internet buscando receitas novas e así. Mira, eu vou fregar os pratos. Ti descansa, cariño, descansa. Si, eu estou aquí coa tele para que me faga algo de compañía, pero ni casa lle fago. Mal, mira. Mira, fixaste os recados que te mandei. O regalo? Si, que había que pagar a contribución, que xa era o último día, máis encargar 2 bombonas e botarlle de comer ás galiñas e regar as Sí, plantas. está todo feito, cariño, tranquila. Xa está feito desde a mañá. Moi ben. Ala. Si, home, si. Voume parar eu nesas cousas tendo na casa montada a Champions do tute cabrón. E cada día a cousa animábase máis, Pois, poñemos outra vez a peli por. Xa vimos 4 veces Don Anselmo, centro, se nos... Ia por ter un algo de fondo. Aí vai.
Kevin, deixa as cervexas e vai facendo os cubalibres, vale? Pero é que son máis das 11, papá. Carajo, é certo. Chiste, agora baixa da voz, que lle teño que subir o colacao a Elvira, vale? Cho, quieta, e onde vas? Deixate estar, que ainda vas coller unha recaída. Vamos. Non collo nada, Moncho, non collo nada que teño que dicirche unha cousa. Mañán falamos o que quieras, agora descansa, vale? Que non, Moncho, que non, que teño que falar contigo, que non estou enferma. Vale, xa estás delirando, non és tía que falas, é a febre que fala por ti. Que non, Moncho, que non, que vos engañei. Non teño nada. Tía que levarades a casa un par de días para que soubera de lo difícil que é, pero tratástesme tan ben que estou arrepentida. Ai, pilla va. Ni siquiera un día máis. Non, vou baixar a darche un bico a Kevin e facer... No, deixate estar. O bico se lle dou un abrazo, se fai falta. Se che viro o tipo igual lle dá algo ao corazón. No, deixate estar. Déixate de leres, Moncho. No. Que ben che sai buena casa, Que rico esta vodka. Alarma xeral, veña todo o mundo fora, arreando. Pero que dis, papá? Xinda acabo de facer os cubados. E acabamos de pedir certificado, non era Felipe. Tanto ten, veña arreando que... Veña, fora, todo o mundo, fora! Fora aquí, home, veña, fora! Isto non é o que parece, Pero será posible? Eso digo eu, sácate de aí, será posible, home. Marcho 2 minutos e como me puñedes esto, é ti parcial. Que vergonza che ten que dar, home, 4 fillos na casa. Aguenta leche, meto de lituanas. Que vergonza, home, que vergonza. Como podedes imaginar, non colou. Entón comprobamos que eses 2 días que botou Elvira na cama viñeronlle moi ben para recuperar a enerxía que perdera. E vos, fora da miña casa, viciosos, vividores, degenerados, desgraciados, fora da miña casa, drogadictos, fora, home, fora, veña. Nos casi marchamos tamén, Ti quieto aí, e ti tamén. Levo 2 días dormindo aquí no garaxe. E o peor non é iso, O peor é que non me teño do lombo, carallo. O plumeiro acaba cos cadrís, dígolo eu. Elviriña, non vas a querer, cariño, pero non podo máis. Se puidera escapar un momentiño a de pulsa... Cala a boca, que está a piques de confesar a Lucia de Rosa Victoria. Veña, ala, isto xa está, Podo ir a aspirar o galiñeiro. Vai, nos aspira un pouco negro. Elvira, cariño, estou machacado dos riles, non podo máis. Cala e limpa. E dalle ben a lámpara que despois paso o algodón, A tía os espabilas, parda, que ben se ve que se moza un morto de fame. Elvira. Campaña electoral. A Asociación de Veciños de Lameiro vai elixir novo presidente. Bueno, vaya, novo. O de novo é un falar, porque todo apunta a que o gañador vai ser o mesmo dos últimos 35 anos. Veciños de Lameiro, conmigo de presidente teredes asegurado un futuro de prosperidade e de paz. Que che parece, Moncho? Home, mal non está, pero eso de prometer paz, pois, non sei, eso estaría moi ben para Libia ou para Cisjordania ou para... Pero aquí a xente é máis de que lle prometan farolas e asfaltar as pistas, o de toda a vida, don Anselmo. Eso son caralladas para os políticos. Moncho, como comprenderás, eu non son presidente dos veciños para mañarlle a vida a ninguén. Don Anselmo, non me tome mal, pero eso non o debería dicir. É que non soa nada comercial. Moncho, do programa encargo meu, vale? E ocúpate de pegar carteles, como sempre. Xa sabes que conto contigo pro traballo de campo. Veciños de Lameiro, vemos o soldado. Mentres me pague o soldo miserable que me paga, don Anselmo ten todo o dereito do mundo a contar comigo. Pero que non? O que precisa Lameiro é romper co pasado e non cargar un tipo casposo como don Anselmo. A que tanto mal che fará a ti don Anselmo, ya? Deixa estar. Non deixo, Moncho, non deixo. Non deixo. O presidente dos veciños ten que ser alguén con ideas novas, que teña ansia de progreso, cun programa de verdade para mellorar a xente de Lameiro. Todo moi bonito, Elvira, pero xe me dirás ti onde atopamos un tipo con ansia de progreso e todas esas caralladas. Pois non ten por que ser un tipo. É dicir que non ten por que ser un home. Ai non, é logo que ten que ser unha cabra ou un cabo. Pode ser unha muller.
Unha muller, calamos, que é unha muller, sí. Quen, Angela Merkel ou Madame Bovary ou a Madre Teresa de Calcuta. Por favor, non me rompa la cabeza, mira, unha muller. Unha muller. O de elixir unha muller para presidenta dos veciños é unha barbaridade. Pero o que veu despois, xa é a máis grande loucura que eu escoitei na miña vida. Eu, Moncho, eu. Está decidido. Hoxe mesmo falo coas amas de casa para pedir o seu voto. Eu, Elvira de Moncho, presidenta dos veciños de Lamego. E diredes vos, era visto. Pois non, aínda non. Esperad un segundiño. E, por suposto, conto contigo para pegar os cartéis, é dicir, traballo de campo. Agora sí, era visto. Home, ao primeiro preocupei algo, non me digo que non. Pero despois dixen eu, que problema hai? En vez de axudar a un candidato na máis, axuda aos dous. Son a parvada, Moncho. Elvira e don Anselmo vanse enfrontar, entendes? Van a pelexar entre sí, van facer a guerra. Ti non podes axudar os dous, terás que tomar partido. A ver, a decisión non é fácil porque, claro, por un lado está o posto de traballo que é o cartiño que ven todos os meses e por outro lado tes a familia, claro, que tamén terás que quereres. Eu non teu sitio, de verdade que non sei o que faría. Non, nin eu, pero por eso tomei a mellor decisión. Neutralidade total, Suecia. Suiza. Wikipedia. É maravilloso. Paz e civilización para la América. E aquí, Moncho. Planta de Napoleón, a chispa de Calvo Sotelo. Unha combinación perfecta. Pois ala, a empapelar todo o Lameiro. E se encontras un cartel da tua muller, xa sabe o que tens que facer. Home, claro, don Anselmo, plantarlle lume. Exacto. A loita política non se fan prisioneros. Hai que ser agresivos, Moncho. Adiante, campeón. Yes, Ricardo. Toda a tarde pegando cartéis por todo canto galpón hai en Lameiro. E cando por fin rematei, volta a empezar. Perfecta. A elegancia da Pantoja e a forza interior de Belén Esteban. Imos a arrasar. Ala, Moncho, a empapelar Lameiro. Ah, e se ves algún cartel de don Anselmo, xa sabes, Sí, Elvira, sí, eu non vou saber. Vouche explicar como é o tema, Puscas. Primeiro, pego un da miña Elvira. E despois por riba, chanto un de don Anselmo. É o que se coñece como bipartidismo. Ben pensado, sí, señor. E despois na rúa seguinte, primeiro pego o de don Anselmo e despois mangolle por riba o de Elvira. É o que se dá a entender como alternancia democrática. Dirás que estou tolo, pero para min que esa solución non lle vai gustar a ningún dos dous. Ai, claro que listo. Se se enteran non, claro, evidentemente. Pero é que a parte fundamental do meu plan, amigo, do plan organizativo da miña política é a discreción. E mira ti, foi precisamente a discreción a parte do plan que fallou. Que tan amiga de falar é a xente de Lameiro. Ai, Norma Duval, que anche pillara a morte de 4 días. Sí? Ai, hola, don Anselmo, que tal, home? Sí, buf, é a primeira noticia que teño. Por favor, que barbaridade, Que desalmado. Poñer cartéis de Elvira por riba do seu. Veña, home, veña. Eso, sí, cale borroca toda a vida. Claro, sí, denuncialo inmediatamente vou. Sí, a Garda Civil de Cabezas. Don Anselmo, non coge. Hola, cariño, estaba... Estabas vivo e dentro de nada vas estar morto. Traidor, que sei o que estás facendo. Digo que estou no medio dunha conversa. É vostede, verdad? Ah, agora cala. Fale, cobarde. Agora non se atreve a ver se ten collos a pegarme un cartel por riba dos meus. Cobarde, caguiñas. Como pille por diante, voulle poñer a cabeza do revés. Digamos que aquilo foi como o debate electoral de fin de campaña. O vencedor non quedou claro. Sin embargo, o perdedor sí. Eu, que levo 3 días dormindo aquí no garaxe. Menos mal que mañá xa son as eleccións e acaba todo este pesadelo, que senón... Bueno, que? Habrá que ir votar, non? Eu xa fun. Eu tamén. Ai, sí. É que, a quen votastes? A Elvira ou a don Anselmo? A ningún dos dous. Eu tampouco.
Como? E logo? Non votaríades en branco. Pero vos que sodes indignados ou que? Votamos a unha terceira vía. Un candidato de última hora. Tiña un programa irresistible, unha cousa que non podía decir que non. Polo visto, o Chino Yun irrompiu con forza na carreira electoral. E o programa irresistible do que falaba Puscas xa vos lo resumo eu agora, Gatos da sorte gratis para todo o quisque que lle vote. Pois xa me dirá. Outros prometen e prometen, e mira este, antes de gañar as eleccións, xa nos regalou un gato. Non hai dúbida, Moncho, nunca un candidato tan honrado ou lameiro. Mira por aí, mira. E din que che dá sorte durante 7 anos, co adianto literal normal, 2 legislaturas. Por suposto, marchei escopetada a votar. Home, non ia quedar eu sen gato. Chámolle Prosinesque. Ai, así de ingrata é a política, Elvira. Un afronte reto con ilusión, con gañas de cambiar o mundo, pero... Aparece un oportunista a roubarche a ilusión. A alta política é iso. Mentira, xogo sucio. Pan e circo para manter o povo na ignorancia. Se a verdade é que a súa táctica de campaña era brillante. Sí, hai que recoñecelo. Insuperable. Moito mellor cos 400 euros de Zapatero. Un regalo individual e por adiantado. A ver quen supera iso. Era imbatible, non había nada que facer. Só queda aceptar a derrota con dignidade. Aceptala e sacarlle algo de partido. Que queres dicir? Verá, don Anselmo, que eu tampouco me puiden resistir. Mire. Ia votar por min, pero ao final votei polo Chino Yun. Ai, pillabana. Ten que facerche unha confesión, Elvira. Fixeches ben. Mira para aquí. Eu tamén me deixei tentar. Só que eu escollí no endourado. Non sei, parecerme máis... como de gama alta. Máis... para mí. Era. O poni de Kevin. Papá, hai que amañar o coate. Outra vez? Pero isto que é? Isto é un comedeiro de cartos, é unha sangría. Mira, levo gastado máis cartos nese bicho que en toda esta casa. Papá, es que amañar o coate é o meu vehículo. É moito máis que iso, é a miña vida. Eu cheguei non son nada. Tranquilo, neno, tranquilo. Vou levar ao taller a Santa Comba, pero tranquilo, home, a ver se poden fazer algo. Vale, guai. Levei no ao taller, pero había feira. Vin a luz, amigos. Vin algo barato, ecolóxico e que non gasta gasolina. Sempre quixen ter un desde pequeno. A Kevin vai encantar, sí ou sí. Tranquilo, cabalillo, que xa vai papá. Pero por que me cambiaste o coate por un cabalo anano? Non é un cabalo nano, payaso, que é un poni, entendes? Xa verás como che gusta, home. O rapaz ten razón, esas cosas hai que consultalas, Moncho. Carallo, xa falou outra. Que xa verás, tío. Pensade no que imos a forrar en gasolina. Pois eu non quero aforrar en gasolina. E non contamina nada, é nadiña. Ai non, estáme cagando toda a roseira. Llores, mira, é moi ecolóxico, mira, a bosta é boa para abonar. Xa está, todo vantaxe. Pois eu non o quero. Como que non, home? A ver, mira, Kevin, é o meu soño desde que era pequeno, oiches? Será o teu soño, pero non é o meu. Bueno, xa estamos, que tan egoísta é eso. Só te quedas co que che interesa, payaso. Mira, agora tes un cabalo, oiches, e disfruta dele, non te botes atrás. Oh, vaya rollo. Pero foi miralo e todo cambiou. Nunca se pode subestimar o poder da mirada dun poni. E Kevin nunca se caracterizou por ter unha gran personalidade, así que... Ter o poni foi o mellor que me pasou na vida. Comprar o poni foi a mellor idea que tivemos nunca, papá. Xa non te acordas de cando non o querías, Cando? Esta mañá. Bueno, pero iso foi fai unha eternidade. Mira, fomos eu e Mailo Poni, fomos por aí a dar unha volta, comeu erva... Bueno, Cuat é listísimo. Como te chamas? Cuat? Aquí non sabes por qué. Porque me lembra ao Cuat que tiña antes. E claro, como tamén se chama Cuat, pois se lle Cuat. Está ben. Actividade, adiós. Pero mire, logo non haberá un nome máis axeitado ao que lle vai a mellor. Cuat non che gusta.
Pois, xa sei, pois mira, voulle poñer Suzuki. Está ben, porque che leva aos sitios e vai rápido, como as motos, claro. Que motos, papá? Suzuki, o gran chefe indio americano. Suzuki. E despois din que os cabalos axudan ao desenvolvemento do adolescente. Con Kevin eso non funciona, home. Caralladas. É que non sabes o mellor. Milucho e Cristian da Chose e os demais queren agora ter un pony. Nada de andar en quad, queren andar en pony como a min. Normal, fillo, normal. Claro, eles queren sentir a vida libre na natureza, nun animal tan nobre como a Suzuki. Xa vou, Suzuki. É que me extraña. Bótame de menos. Estou contentísimo, amigos. Estou encantado, O rapaz é outro desde que ten o pony. E ti crees que fixeches ben? Ti mira que un cabalo dá moitos problemas, Cala a boca, Puscas. Para nada, home. Ata parece que madurou Kevin José. Oxalá ti, pero agarda pagar o veterinario. Se é un pony, Lino, que non é un can pequinés deses das orellas. Parece mentira. Eses bichos son fortes, non enferman, que va. Bueno, aparte, cando vai ao médico eu mirar a tensión, levo comigo, e na máis. Sí, home, pero terás que cambiar de ferraduras, Sí, o carallo, me cambio eu de zapatos así a miúdo, non, verdade? Pois el que se aguante. Mira, eu son feliz, e punto. E todo me dá igual. O rapaz madurou e é un home, así que... Pois serán suposicións túas. Estou seguro que segue a ser o mismo rapaz descerebrado e animalina sempre. Non tardaron en decatarse de que non. Hola, forasteiros. Camarero, unha cerza para arriba. Creo. Que pasa? Non me vedes o suficientemente duro por non tomar whisky? Vale, sí. Pode que o rapaz se metese un algo de máis no papel de vaqueiro, pero non hai por que preocuparse, Cousas de chavales. É que a xente non fala doutra cousa por todo o lameiro. Ti sabe lo raro que é ver ao Kevin e aos seus amigos vestidos de vaqueiro? Tranquila, ya non pasa nada, Eu que sei, é unha moda de chavales, pasaxeira, xa verás, non ten maior importancia. Pero é que Kevin é o líder de todo. O mellor, carallo, así tamén desenvolve a súa personalidade. Pero que personalidade, Moncho? Si non cativo personalidade que saiu a ti. Estou preocupadísima. Mira, non te preocupes por nada, vale? Tranquila. Pero Kevin, que faz, ó? Pasa nada, madre. Que pasa é que estou preocupado. Vixo ando nervioso, é claro. Non quero que lles pase nada. Vou dar unha volta a inspeccionar, non quero sorpresas. Normal. Ya sei que é raro, pero non te preocupes, Cajadiño a John Wayne en Centurios del Desierto. Non é nada, home. Kevin e os amigos teñen esa fantasía de que son vaqueiros. Andan por aí a cabalo, prenden fogueiras no monte e dormen xunto a elas. Nada malo. Estou preocupado, Moncho, moi preocupado. A miña nai díxome que onte roubaronnos algunhas ovellas. Ah, pois sí. E logo ela non vería quen foi? Non o recoñeceu. Dixo cousas raras. Que ian montados a cabalo e vestidos de vaqueiro. Como? Pero está seguro? Tal como estás oíndo, Moncho. Será posible. Que dis, amigo, que dis? Nada. Ti non sospeitarás de ninguén, non? É que se queren guerra. Van ter guerra, sabes? Nin tamén me gusta xogar duro. As películas de vaqueiros, os linchamentos, esas cousas. Eu estou a favor da asociación do rifle. Xa charlo desto, baixe iso, por favor, Gonzalo, baixe iso. Gran Moisés. Pois, igual tiña que falar seriamente co Kevin. Ao mellor o dir de vaqueiros estaba indo demasiado lonxe. Ala, carallo. A vos como se vos deu por roubarlle as ovellas a don Anselmo? Que queres que fagamos? Somos vaqueiros e facemos cosas de vaqueiros, papá. Somos auténticos cuadreiros. Sodes merda, home, sodes merda. Veña a devolverlle as ovellas agora mesmo, Pero polo menos deixa que as marquemos antes. Pero que dixo? Me dis cala a boca. Traime. Mira, xa está ben de roubar llegando a xente, Pero que queres que fagamos, papá? Home, eu a verdade é que o que quería facer era saltar o tren. Pero claro, Milucho non quere porque di que os ponis van moi lentos. Pero que non se pode saltar o tren. E que queres que fagamos?
Que asaltemos a Lino, que lle collamos o correo. Somos auténticos vaqueiros, papá. Cala a boca, home, cala a boca. Mira, non se pode facer nada deso e punto, vale? Pero, mamá, pero non te das conta. Están acabando con a nosa vida en liberdade. A nosa vida ca natureza. Cala a boca, home, cala a boca. Mira, ves pa casa e aquí estás O tranquilo. progreso está nos botando das pradeiras, papá. Queremos vivir en liberdade, como vaqueiros. Era o momento de tomar decisións importantes. Por favor, non me quitedes a Suzuki. Non te quitamos, nené, é un cambio. Pero eu non sei que ia facer sin él. Vale, mira, a ver, por favor. Non que a mellor vas estar que a cucuata. Esquezo o cabalo, anda. Pero como me vou esquecer dele? Pero ti non te lembras de canto querías ese cuato, home. Pero, papá, como me vou acordar si iso foi fai unha eternidade? Fai 3 días. A ver, mira. Collo o cuadro outra vez. Vas dar unha volta e despois a ver que tal as novas sensacións, ca máquina. Bueno, eu vou, pero eu sempre vou preferir a Suzuki. É a nosa vida de cuatreiros. Nada. E foi o mellor que me pasou na vida. Se o coñecerei. Foi dar unha volta no quad e esquecerse do poni. Está encantado facendo o animal por aí adiante. É a súa vida. Dimos uns trompos e foi demasiado. E depois dimos así unhas voltas de campa e foi moi de un golpe na cabeza. Pero bueno, estou ben, non me pasou nada. Kevin, estamos aquí. Papá e mamá, aquí. Perdón, papá. Bueno, e depois, tiñas que ver a cara que puxeron os que viñan de frente cando íamos por dirección contraria. Flipa, mamá. Tens que ter coidadiño, Kevin. Xa o teño, xa. Non te preocupes, pero aquí non podo, mamá. Non podo, a miña vida é o cuad. Sin non son nada. Normal. Por certo, mamá, vai vos vir unha multa da Garda Civil por exceso de velocidade, sobre todo cando non lles queixen parar. Que se pone por nada, papá. Non toda a semana, tío. Mira, Kevin, non botas de menos o pone. Que pone? O que tiveches hasta hoxe a mañán. Pero se eu nunca tive un pony, papá. Que sorte temos de que sexa tan burriño. Pero estas cousas é o mellor, ó. É tan fácil pasar páxina con el.